Ola, eu son Lidia e hoxe vou a falar dun conto chamado A Banda Sin Futuro. A autora é María Alexandre. Naceu o 1 de maio de 1947 en Madrid. Actualmente ten 76 anos. Destaca como autora de literatura infantil e juvenil. Ademais de A Banda Sin Futuro, ten contos como A Vaca Caníbal, Ovella Descarreirada, a vaca de Fisterra e a trave de Alcatrán e moitos máis. Ten premios como o Premio de Poesía Caixa Nova en 2006 por mudanza. E o Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil en 2008 por A Cabeza de Medusa. A banda de Sin Futuro conta a historia dunha rapaza que se tuvo que mudar da súa casa polo traballo do seu pai. Ela ten unha firmidade e tuvo se que rapar. Cando chegou á súa ciudad nova, xusto enterouse co seu cantante favorito morrera, chamado Poch. Carlota tiña un póster dese cantante. E ela, cando miraba o póster, falaba Tuvo que cambiar de instituto. Eso era lo que más le costaba, porque como tenía enfermedades, pensaba que todos se iban a reír de ella. Cuando llegó, conocí a una rapaza llamada Lidia, que se ría de ella por no ter pelo. Para saber más, tendré lo que leer. Mi personaje favorito es Carlota, porque, porque a pesar de tener enfermedades, eh, moitas cousas que lle acontecen sempre sigue para adiante. A min este conto gustou moito. Pareceme moi entretido e divertido. Ademais, o vocabulario non é difícil. Recoméndolo. Adeus.